Normalidade na primeira saída dos menores de 14 anos dende hai 6 semanas. Espazo Común e Podemos solicita ao alcalde do Carballiño a convocatoria urxente da sesión plenaria. O Concello de Ribadavia, coa colaboración do Consello Regulador da Deo Ribeiro, prepara unha fin de semana virtual de actividades relacionadas coa promoción e a difusión do viño do Ribeiro. Moi boa noite. Continúa a moderación nas cifras de contaxio de coronavirus na comunidade galega, 35 infectados máis que onte. A Dirección Xeral da Saúde Pública da Consellería de Sanidade informa que na última actualización o número de casos activos de coronavirus en Galicia ascende a 6.891, son 35 persoas máis contaxiadas que na xornada pasada. Delas, 1.315 son da área de Ourense, 8 máis que na xornada de onte. Do total de pacientes positivos, 83, 2 menos, permanecen en UCI, 507 están en unidades de hospitalización e 6.301 no seu domicilio. Polo de agora, en Galicia, rexistráronse un total de 1.816 altas de pacientes e 531 falecementos. En normalidade na primeira saída dos menores de 14 anos dende hai 6 semanas. Os máis cativos foron os primeiros que comezaron o confinamento dende a cancelación das clases o pasado 13 de marzo. E salvo excepcións, non tiveron oportunidade de saír dos seus domicilios en ningún momento. A moderación nas cifras do contaxio do coronavirus fixo posible que, por fin, no día de onte, os pequenos da casa puidesen desfrutar dunha saída cun adulto por máximo dunha hora e ata 1 quilómetro de distancia dos domicilios. Os pequenos, ademais, saíron ben aleccionados. Pois agora que ya di un paseo, pois vou a ir a casa. Lavarse las manos durante 20 segundos e intentar tocar lo menos posible las cosas. Puedan salir, siempre y cuando los padres o los adultos que los llevemos tengamos un poco de conciencia y digamos sepamos lo que hacemos, pero creo que es muy saludable para los niños el poder tener un poco de aire, sobre todo porque hay gente que tiene viviendas muy reducidas y que tiene muy poco espacio abierto. Hemos salido a pasear porque ya que se puede, pues hemos salido. ¿Me parece bien? Sí, porque los niños necesitaban salir. ¿Me parece mal que no podamos salir con, por ejemplo, si somos dos parejas las dos juntas? Sí, me parece mal, pero bueno. Eu para 15 días que quedan non sairía. O sea, tamén hai que ver a situación real de cada un, non? A situación que cada un ten na casa. Se o meu fillo o leva ben, como é neste caso, pois vou intentar que non salga, porque se nos están recomendando a todos que non salgamos, para que vou sacar a un neno que é un factor de expandir o virus máis. Que é o que realmente queren? Que os rapaces se fagan inmunes salindo e que collan con síntomas leves ou que pretenden? Non entendo moi ben a idea que teñen. Penso que isto é super positivo por nenos porque levan moitísimos días encerrados na casa e pois que salgan ao aire libre, que lles dé un pouquiño sol e que den un paseo, pois penso que lles é unha liberación super importante. Estar todo o día na casa pois é algo que penso que é negativo. Entonces pareceme unha idea moi boa. Na nosa contorna, o non haber tanta densidade de poboación, non se produciron imaxes de aglomeracións como puidemos ver nas redes sociais ou noutros medios nacionais que sucederon en algunhas ciudades. Aquí, por exemplo, no Carballiño, os máis de 2.600 menores de 14 anos puideron desfrutar da súa saída e a xornada de onte e a de hoxe desenvolveuse con normalidade. A gran maioría das familias respectaron as normas da medida e a distancia social. A Policía Local do Carballiño, coas persoas que incumplían algunhas destas normas, facían un traballo de información e de prevención máis que de denuncia, porque din que falta información. Multas que antes xa desta xornada infantil teñían postas ata 240, a maioría delas por reiteración nos incumplimentos.
que non houve algunha cousiña, pero de moi pouco interés. Eu creo que a diferencia que estaba pasando en outros lados, sobre todo en grandes cidades, e isto é normal, porque en cidades grandes hai barrios con moitos rapaces, moita xente, e espacios verdes, espacios de paseo hai poucos, entonces había máis concentración. Aquí, por suerte, temos moitos sitios a 1 kilómetro do domicilio do menor, temos moitos sitios hacia onde ir. Entón non houve nada, prácticamente, nada que reseñar. E tamén quero dicir de que as instruccións que teñen as patrullas onte era de non multar, isto é evidente, era de informar cales son as condicións para poder sacar os nenos, eso, de que un tutor con máximo de 3 nenos a 1 kilómetro do domicilio do menor, desde as 9 da mañá ás 9 da noite, e, logo xa, a lei contempla máis cousas, por exemplo, que o responsable ten que convivir no domicilio co neno. Pero tamén é certo que pode ser un cuidador, ou, por exemplo, unha persona que este a cargo do neno, un típico canguro que este a rodeo, non? Estos son as condicións. E en realidad, é que non houve nada máis que reseñar. Simplemente isto, que creo que a población o entendeu bastante ben. Bob Esponja e Cheis da Patrulla Canina percorreron o Concello de Celle agradecéndolle aos máis cativos o seu bo comportamento por ter respetado con moita paciencia o estado de confinamento. Unha nota moi alta é a que lle pon o Concello de Celle os máis cativos desta vila. Querían que fose unha sorpresa para todos, de aí que non se avisara nin os propios concelleiros, tanto os do goberno como os da oposición. Por iso, dende o Concello queren aproveitar para pedir desculpas a todos. Non había intencións ocultas, din. O que querían era xogar co factor sorpresa entre todos os veciños. Din tamén dende o Concello de Celle que a acollida foi excelente e que quizáis en algún momento puntual a ilusión dos nenos e as ganas de darlle a Garimo por parte dos bonecos fixeron que se rompera nalgún momento a distancia de seguridade recomendada. Piden dende o Concello comprensión por este feito e aproveitan a través dos medios para desculparse por estes pequenos despistes que non foron intencionados nin planificados, senón que foron resultado desas ganas e desa ilusión. Tamén dende o Concello de Celle queren agradecer á Protección Civil da Mancomunidade do Ribeiro por axudarlles en dar esta sorpresa aos pequenos da casa. E para estas saídas ás rúas, as mascarillas estánse a converter nun complemento máis. Aínda non existe obrigatoriedade de utilizalas para saír á rúa, pero sí son recomendables en situacións onde nos atopemos con máis aglomeracións de persoas. Para aclarexar as dúbidas entre os distintos tipos de mascarillas e en cal delas fixouse o prezo de 0,96 euros por parte do Goberno, achegámonos ata dúas farmacias do Carballiño para falar da situación actual. Existen dous tipos, as mascarillas quirúrxicas, que só evitan que contaxiemos os demais, dende xa a 0,96 euros, e os farmacéuticos advirten do perigo de desabastecemento por non atopar provedores que as vendan máis baratas, ademais das perdas ás que se enfrontan estes establecementos por ter stock xa mercado anteriormente a un prezo moi superior. A mascarilla quirúrgica é esta, que é, que utilizan os sanitarios. E o prezo de coste desta mascarilla subiu moitísimo a consecuencia do Covid. Cal foi o problema? Que, claro, fabricantes, houve un desabastecimiento, os fabricantes subiron, houve moitísimos problemas. Foi esta semana saliu a normativa de que se van ter que vender a 0,96. Que problema nos estamos encontrando é que temos stock, porque senón non había, non dábamos servido á población, pero o coste era superior a 1 euro en todos os casos, pero que a día de hoxe non encontramos ningún proveedor que o cobre a menos de 1 euro. Por iso, o que estamos valorando, pois non sabemos aínda que facer. Non as venderemos, porque non as vamos vender debaixo do coste,
pero o problema é que vamos chegar a ter outro desabastecimiento, que non vai haber mascarillas quirúrgicas para todo o mundo. E outro tipo de mascarillas, as máis seguras, son as FFP2. En este caso, o prezo non está regulado polo goberno. Estas son las que realmente nos sirven para que nosotros no nos contagien y que no contagiemos a los demás. Estas mascarillas no le han fijado un precio el gobierno hoy por hoy, con lo cual hay farmacias que las tienen, que no. Y el precio, pues mira, a nosotros nos han llegado a ofrecer mascarillas que tendríamos que vender hasta 12 euros, 18 euros. Estas las estamos vendiendo a 7,50 cada una. ¿Qué pasa con ellas? Son mascarillas que realmente son no reutilizables. Pero, ¿para qué las utilizaría la persona que está en su casa? Pues solo para ir al súper, a la farmacia. Entonces no las tendría como por ejemplo nosotros, que las tenemos que tener 8 horas diarias puestas ahí. Las podría tener, salir, llegar a su casita, guardarlas y cada 2 días o así, modo de esterilizarlas para que le siga durando la mascarilla, pues en un horno convencional, que podría ponerse a 70 grados durante media hora. La mascarilla quedaría perfectamente esterilizada. Al igual que, por ejemplo, ¿que tienes niños? Pues seguramente que tienes un esterilizador de biberones. Pues en el esterilizador de biberones también se puede hacer, y después que sequen. A lo mejor baja la esterilización del 0,98, que es lo que tiene una FP2, al 0,95 o al 0,90, también es cierto. Pero le vamos dando una vida útil que, claro, a 7,40 no todas las familias se pueden permitir usar y tirar, ni las familias ni nosotros. Porque estas mascarillas, pues a lo mejor te podría decir que cuando no había esto, podrían estar a 3,50 euros o así, han duplicado su precio. A residencia da Saleta de San Cristóbal de Cea está libre de casos de coronavirus. Chegáronse os resultados das probas do COVID-19 realizadas aos residentes e traballadores da residencia a Saleta e todas deron negativo. Nunca un negativo foi tan positivo. A residencia amosa unha gran satisfacción e din que é unha demostración clara e evidente dun traballo ben feito e cheo de responsabilidade por parte de todos, residentes, traballadores e familias. A Xunta flexibiliza as obras no interior dos edificios e os desplazamentos a hortas de autoconsumo. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, presidiu a 7ª reunión do Centro de Coordinación Operativa, onde tamén participaron a Delegación do Goberno e a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAM. Nesa reunión, a Xunta acordou flexibilizar as obras no interior dos edificios e tamén os desplazamentos ás hortas de autoconsumo, polo cal se poderán realizar desplazamientos para o mantemento e a atención das fincas sempre dentro do termo municipal da residencia habitual. En caso, por exemplo, de que a horta este nun concello diferente o da vivenda habitual, permítese o desplazamento sen superar os 5 kilómetros. Lembramos que ata de agora non podían estar esas hortas para poder desplazarnos a elas a máis de 500 metros. Tendendo a demanda de moitísimos autónomos en Galicia, moitísimos autónomos afectados polas restriccións que se estaban observando e que se veñen observando actualmente, quixemos facer un acordo interpretativo que permita ampliar o catálogo das obras consideradas urxentes, o catálogo das obras que permiten a accesibilidade nestes edificios para que se poidan acometer, xa digo, todo o que ten que ver con accesibilidade en edificios, reparación de fachadas e tamén que se permitan as obras en vivendas unifamiliares. Entonces, o que facemos é, guardando as máximas garantías sanitarias, interpretar os acordos a nivel estatal e permitir que todas estas obras se poidan realizar en Galicia. En Galicia o que se propón é que se permitan que os donos de fincas e de leiras que as estén utilizando para autoconsumo se poidan desplazar para acudir a estas leiras, para acudir a estes cultivos, ampliando o radio de desplazamento ata 500 metros ou 500 metros o que estaba ahora, que se amplíe ata 5 kilómetros desde a súa vivenda ata a leira ou a horta de autoconsumo, e incluso podería ser unha distancia maior
cando estas leiras, estas hortas, se atopen en municipios limítrofes. Outra das medidas acordadas no seo da CECOP foi clarificar o permiso para a recollida da comida preparada en restaurantes. Esta práctica está autorizada sempre que se cumplan os requisitos e protocolos establecidos polas autoridades sanitarias, que se recolla a comida na porta do establecemento para evitar aglomeracións e se respecten as distancias de seguridade para evitar posibles contaxios. Recollida de comida para levar, consumir nos domicilios, facemos un acordo interpretativo da normativa estatal e entende a CECOP que debe ampliarse a posibilidade que exista agora mesmo de reparto de comida a domicilio, é dicir, que se encarguen nos domicilios comida a restaurantes e que se traslade, que se leve esa comida desde os restaurantes a todo domicilio, que sexa tamén posible que a xente poida encargar a comida e ir a recollela ao propio restaurante, por suposto, con todas as garantías sanitarias, por suposto, observando todas as normativas de distancia, de seguridade, por suposto, con cita previa, pero facilitándolle a vida a moitísimas persoas que, por moitas razóns, pois, ou non poden acudir a comprar a un supermercado, a tenda de alimentación, non poden cociñar na súa propia casa e que teñan esta posibilidade de facer este encargo e ir a recoller a esa comida, insisto, con todas as garantías sanitarias e, ademais, dándolle unha posibilidade a moitos restaurantes que poden facer esta actividade de ter unha medida de viabilidade económica. E volvemos agora á política e esas solicitudes de pleno. Podemos do Carballiño pídelle ao alcalde Francisco Fúmega a convocatoria urxente da sesión plenaria para poder dar resolución ás distintas alegacións presentadas aos orzamentos. Din que despois de que o alcalde anunciara que o Concello habilitaría unha partida orzamentaria de 1 millón de euros para axudar a reactivar a economía local, a aprobación da modificación do calendario fiscal do 2020, o Círculo de Podemos lembra que xa presentaron o pasado 5 de abril alegacións a uns orzamentos que entendían que non se adaptaban á situación que estaban a vivir e que deixaban desatendidas as necesidades reais da veciñanza da vila. Estes orzamentos aprobáronse inicialmente no último pleno do pasado 10 de marzo e Podemos di que non entende que despois de ser aprobados eses orzamentos co apoio do Grupo Popular se espere 1 mes e medio para resolver as alegacións presentadas polos grupos que non ven suficientes esas medidas que acordaron entre o Partido Socialista e o Partido Popular. É por elo que o Círculo de Podemos do Carballiño solicita do alcalde a convocatoria urxente da sesión plenaria para poder dar resolucións ás distintas alegacións presentadas, aprobar o expediente do orzamento definitivo resultante e, dese xeito, poderse a facer efectivas as medidas que se contemplen neses orzamentos. Espazo Común do Carballiño tamén exixe a convocatoria dun pleno para resolver esas alegacións presentadas e arranxar o orzamento municipal. Afirman dende este grupo que a proposta de orzamentos dos socialistas a consideran nociva para o futuro do Carballiño e baseada, sobre todo, no amiguismo e a pandeireta. Din que con ese propósito Espazo Común presentou o día 6 de abril 35 alegacións aos orzamentos, o igual que o fixeron o Bloque Nacionalista Galego e Podemos. Ante a falla de iniciativa do Goberno Municipal, Espazo Común propón a celebración dun pleno o máis asiña posible, só coa asistencia do alcalde e dos voceiros de cada grupo, e de ser o caso de propoñentes de alegacións que non formen parte da corporación, habilitando o voto telemático para o resto de concelleiros. Dende o Concello, precisamente, sen dar data aínda, informan de que traballan xa para organizar ese pleno virtual e, de ser o caso, coa habilitación técnica para que se poida dar o voto telemático con todas as garantías. Pero esta non é a única queixa de Espazo Común, porque veñen de comunicar que o alcalde Francisco Fúmega mantivo hoxe unha reunión cos voceiros de cada partido e o seu non foi invitado. Din que veñen de ser coñecedores deste feito e que é a enésima vez que o alcalde Francisco Fúmega celebra xuntanzas con outros partidos da oposición sen facer unha soa chamada a Espazo Común.
Consideran que é o momento de unir esforzos e de contar con todos os que queiran axudar e sumar para loitar contra o COVID-19 e os seus efectos. Din que dende o comezo desta situación estiveron facendo propostas de melloras para todos os que se poidan ver afectados por esta crise, pero critican que pareza que o alcalde teña outras prioridades. Demandan que se faga unha reflexión e se comece a actuar con sentido, sen sectarismo e se inicie un necesario diálogo con espazo común. A Secretaría Xeral da Federación de Industria, Construción e Agro da UGT Galicia urxe a implementación da renta mínima vital. Pese ás dúbidas respecto da súa ejecución, o Goberno pretende presentar o ingreso mínimo vital o vindeiro mes de maio. Hai dificultades para establecer un formato e os requisitos e súmanse tamén o impacto que se prevé da incipiente crise económica polo COVID-19. Javier Carreiro, o secretario xeral da Federación de Industria, Construción e Agro, a FICA, da UGT en Galicia, considera indispensable que este ingreso mínimo chegue canto antes ás familias, posto que hai entre 800.000 e 1 millón de persoas que di que están sen ningún ingreso no seu fogar e pode dar lugar a un estallido social. Bueno, a renta mínima pois, é unha petición que fixemos desde a UGT, desde a Central Sindical, e creemos que máis que nunca hoxe en día é necesario, dado que hai entre 800 e 1 millón de persoas ou de familias que están sin ningún ingreso na súa casa, non? Entón, nós creemos que debe ser xa posta en marcha, pero xa, porque isto pode conlevar a un estallido social na calle, como está pasando en Francia e en outros países, que a xente, a veces, sin recursos, pois, se buscan a maneira de poder sobrevivir, non? É algún instinto que temos os seres humanos. O anuncio esta fin de semana de que poderemos, a partir do vindeiro sábado, saír a facer deporte de xeito individual e pasear coas persoas que convivimos, fai que vexamos a volta ao traballo algo máis preto. Tamén falamos con Javier Carreiro sobre como se debe retomar a actividade. Destaca que, sen lugar a dúbidas, deseñando un protocolo que extreme as medidas de seguridade. Nós somos dos que dicimos que non se debe paralizar o país, que hai que ir volvendo á normalidade. Iso sí, exiximos todas as medidas de protocolo e de seguridade nos centros de traballo, o que quero dicir que habrá que redactarse con turnos, con quendas, facendo unha pausa entre turno e turno como mínimo de media hora para que non coincidan os que salen cos que entran e por aí ir normalizando. Nós firmamos un protocolo ca Confederación de Empresarios a nivel do Estado, tanto UGT como comisións, e que o propio goberno para poder levar a cabo esas actuacións e de que garantir o que é a seguridade dos traballadores e das traballadoras deste país. Tamén temos de que en caso de que non se cumplan, nós o que vamos a levar adiante pois, as correspondentes denuncias para que non se cometan auténticas atropelías que se poden dar ao caso. O Banco Santander atenderá aos seus clientes todos os días a partir deste mércores. Logo da denuncia que a Policía Local do Carballiño elevou á Subdelegación de Goberno polo perigo de contagio que se producía nas longas colas que se formaban no Banco Santander, chegou a solución. Ata hoxe mesmo, esta entidade bancaria, dende que se decretou o estado de alarma, só atendía aos seus clientes os luns e os xoves de 8:30 a 2:30 da tarde na única oficina aberta da Praza Irmáns Prieto. Isto provocaba que se formasen colas de ata 60 persoas, a maioría delas de avanzada idade que se queixaban da perda de tempo que isto lles provocaba, ademais das lóxicas dificultades para agardar a distancia social recomendada. O Banco Santander terá a xornada de mañá martes para implementar as medidas necesarias na oficina e finalmente abrirá ao público a partir deste mércores para atender os clientes que o necesiten. Dábanos conta desta decisión o xefe da Policía Local, Francisco Valeiras. Hoxe a mañá chamanos a nós, ao alcalde, de que había, non sei exactamente como expresalo, se habían negociado, se habían advertido ou habían apercibido o Banco Santander de forma que hoxe abre, porque tocaba abrir, mañá reestructuran e a partir do miércoles volven a abrir como abrían antes, todos os días. Home, eso mira a pensar que ao final danse conta de que non teñan razón. E non dixemos no momento, non sei por ustedes están tomando esta postura, cando outros bancos que hai aquí na zona, no Carballiño, pois
están abrindo todos os días. Non creo que o problema da pandemia afecte unha forma distinta ao Santander que a outros bancos. E o que xa non me colle moito na cabeza é cando chegan as noticias de que en outras localidades, como por exemplo a Lalín, con 2 sucursales, abren unha todos os días e outra cada 2 días. E tampouco me colle na cabeza que teñan 2 sucursales e con unha delas permanece fechada, é que non me colle na cabeza. Bueno, en definitiva, que a Subdelegación do Goberno chegou a acordar con eles a apertura a partir do miércoles de forma normal. O Concello de Ribadavia, coa colaboración do Consello Regulador da Deo Ribeiro, prepara unha fin de semana virtual de actividades relacionadas coa promoción e a difusión do viño do Ribeiro. Con esta actividade, que se chamará Feira do Viño do Ribeiro Virtual, o Concello de Ribadavia pretende empregar as redes sociais municipais como a punto de encontro das persoas que se darían cita na edición número 57 da Feira do Viño do Ribeiro, que de non ser pola emerxencia sanitaria do COVID-19 ou estado de alarma estaría celebrándose esta mesma fin de semana. O alcalde de Ribadavia, César Fernández, sinalou que van a pedir a todas as partes implicadas que lles acheguen recursos virtuais para ir publicando ao longo desta fin de semana baixo cancelo #FVRvirtual, de tal xeito que poidan encher as redes sociais de actividades relacionadas coa promoción, exaltación e difusión do viño do Ribeiro e do potencial enoturístico e gastronómico desta comarca. Este ano, dadas as circunstancias, di que compre tirar de inxenio e imaginación para conseguir que na fin de semana que tradicionalmente se celebraría a Feira do Viño do Ribeiro, o tema de conversa e interacción nas redes sociais sexa tamén o viño do Ribeiro, a historia e a súa comarca. E seguimos en Ribadavia porque a dirección da Mostra Internacional de Teatro di que non tomará ningunha decisión sobre a súa viabilidade ata que as autoridades sanitarias non establezan as condicións para a reapertura dos espazos públicos culturais. Roberto Pascual, o presidente da Mostra Internacional de Teatro que se celebra cada verán en Ribadavia, afirma que barallan a cancelación deste evento cultural multitudinario, pero que non tomarán ningunha decisión ata que as autoridades sanitarias non establezan as condicións para a reapertura dos espazos públicos culturais coas medidas de seguridade necesarias. Pretenden enviar un comunicado a mediados do vindeiro mes de maio con máis información. Estamos barallando distintas alternativas. A última, o escenario máis indesexable, pero non por iso realista, pois sería unha cancelación desta edición de 2020, e empezar a traballar dende xa na edición de 2021, pero non imos tomar ningunha decisión ata que non se coñezan as condicións por parte das autoridades sanitarias para a reapertura dos teatros, dos museos e dos espazos públicos da cultura. Ata que iso non acontece, teñamos uns datos realistas e técnicos, non anunciaremos ningunha medida con respecto á edición de este ano 2020. Barallamos facer un comunicado público arredor de mediados do mes de maio. En todo caso, o que temos que garantir é a seguridade para todo o público e tamén pois a preocupación e o traballo solidario para os artistas, para esas compañías que non poden estrear, para eses músicos que non poden presentarse diante do público, para esas pequenas empresas, eses autónomos da cultura que están a pasar un momento moi complicado, pero tamén pro público, para que o público teña neste momento as mellores condicións de seguridade sanitaria e tamén as mellores condicións económicas para asistir a eventos de cultura. Así mesmo, Roberto Pascual, como membro do Consello do INAEM, o Instituto Nacional das Artes Escénicas e da Música, valora moi positivamente que o Goberno promova coas comunidades autónomas un pacto de Estado da Cultura como ben de primeira necesidade e dinamizador da economía, e que nestes tempos de confinamento estéase salientando aínda máis a súa importancia, que as empresas e persoas que se dedican á cultura sexan tamén unha parte crucial na recuperación da economía da sociedade. Para que no momento en que sexa posible,
pois a cultura sexa tamén un elemento, un motor de recuperación social e económica despois desta grave crise sanitaria que estamos a vivir. Compartimos a satisfacción, en primeiro lugar, que por primeira vez na historia da España democrática a cultura forme parte dun pacto de Estado entre o goberno do Estado e as distintas comunidades autónomas, onde se considere a cultura como un ben de primeira necesidade. É triste que isto suceda nun momento exixido por estas graves circunstancias sanitarias, que non fose noutro momento no cal a cultura conseguise esa unidade de todas as forzas políticas e de todas as administracións para que sexa realmente un ben común de interese para toda a cidadanía, pero temos que congratularnos que por primeira vez, como dicía, na historia de España isto sexa así. Os domingos, a misa do Carballiño séguese en Badal Televisión. Debido ás normas ás que tivemos que adaptarnos ao comezo desta pandemia, as igresas quedaron sen feligreses por estar pechadas ao público. Grazas ás novas tecnoloxías, pudemos disfrutar aínda, que de xeito telemático, das eucaristías máis importantes da Semana Santa. Lles lembramos que dende entón, a través da nosa páxina de Facebook e a través desta canle, poden seguir cada domingo ás 12:30 do mediodía a misa que se dá no Templo da Veracruz. Este mal vaya reduciéndose poco a poco. Pues nada, que tengáis un buen domingo. O Sporting Carballiño renuncia a 1/3 da súa subvención asignada para este ano. A directiva do Sporting Carballiño ven de emitir un comunicado no que din que, dada a extraordinaria situación que estamos a vivir e o apoio que sempre recibiron de moitos establecementos locais dende que se refundou o clube no ano 2012, consideran que deben aportar algo dentro das súas posibilidades para colaborar no futuro máis inmediato coa situación da vila e de moitos veciños. Son conscientes de que a súa actividade non se pode considerar prioritaria nestes intres e a falta da aprobación definitiva duns presupostos locais nos que se recollía unha subvención anual de 3.000 euros, neste intre renuncian a terceira parte desta subvención a favor da industria, comercio e hostalería locais nas medidas que o goberno considere oportunas de acordo cos diferentes sectores máis afectados. Din que aínda non saben como nin cando rematará a súa tempada nin os gastos que terán que afrontar, pero consideran importante aportar o seu grao de area, aínda que supoña un esforzo a futuro para a súa actividade deportiva. Esta medida xa foi comunicada a concelleira de Deportes, Silvia Baranda, á espera da súa concreción na modificación dos orzamentos e agradece, di a concelleira, a actitude do clube nestes momentos. Hoxe, día 27 de abril, é o Día Internacional do Deseño Gráfico. O Día Internacional do Deseño Gráfico, tamén coñecido como Día Mundial do Deseño da Comunicación, celébrase esta xornada cada ano. Co recoñecemento búscase crear un espazo para dar a coñecer a importancia desta profesión, así como a súa contribución para xerar cambios significativos en todo o mundo e facer do deseño gráfico unha ferramenta de valor social. Aínda que se empezou a celebrar en 1991, non foi ata 1995 cando tivo alcance internacional. No pasado ano 2012, o Día Mundial do Deseño Gráfico tivo un novo nome e agora celébrase como Día Mundial do Deseño da Comunicación. Continuamos con temperaturas máis frescas que para o agardado para esta época do ano. Mañá martes teremos 16 graus de máxima e 7 de mínima, ceos completamente anubrados e precipitación, sobre todo pola mañá. No caso de Ribadavia, a xornada será moi similar, ceos tamén anubrados, precipitacións algo máis fortes a primeira hora da xornada e temperaturas que suben lixeiramente ata os 17 graus as máximas e os 10 as mínimas. Hoxe despedimos este informativo coas imaxes da festa que organizaron os veciños da manzana que hai no Carballiño entre as rúas Martínez Avellanosa, Marcelino Parrondo e a Rúa Cuba.
O aplauso de agradecemento non faltou ningún día ás 8 da tarde, pero a maiores, os últimos fines de semana realizan verbenas nocturnas de fiestra en fiestra, con DJ, música tradicional en directo, luces e ata actuacións de maxia e malabares. A festa deste sábado foi máis especial, se cadra, porque os veciños a quixeron dedicar os máis pequenos que, por fin, despois de tanto tempo, poderían saír á rúa a xogar e a pasear. Con isto rematamos o noso informativo e xa saben, se queren seguir informándose, poden facelo na nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite. Veciñas e veciños, como tiñamos anunciado, na verbena de hoxe temos unha sesión de fogo para empezar, para celebrar que mañá xa poden sair os cativos. Entonces, todos mirando o ceo, e despois do fogo empezamos ca música, ca verbena. Damos tamén a benvida a Badal Novas, que está grabando esta verbena.